Eu son Jonatán Pousada Álvarez, estamos en Castelo de Miño, nunha adega de colleiteiro que acaba de dar a luz e nada, despois de un perímetro de un rodeo de vida por moitas profesións, pois acabamos de dar o paso, un paso que eu tiña que haber dado xa con 25 anos, pero que, bueno, que por circunstancias da vida, pois o din agora con 40, que acabo de cumprir. Bueno, nunca é tarde. Contame, esta adega que tendes é de familia, empezastes hai pouco ou porque dis que eres viticultor dende pequeno? Claro, nós de toda a vida somos viticultores, non? Meu avó, aínda que adquiriu en subasta esta casa, previamente xa tiña viñas. É dicir, aquí no Ribeiro é raro a familia que non tiña unha viña ou dúas ou algo para traballar no cabide, non? Tanto miña abuela como miña avoa como meu avó foron herdando viñas dos nosos bisavós, entonces, el ademais foi comprando algún zapico máis e, ademais de canteiro, despois traballaba as viñas, non? Entonces, que sucedeu? Que eu, cando era pequeno, pois, levábame con el. Entonces, aí foi cando xa collemos o vicio. Tanto vicio collemos que acabamos de pasar de 7.000 metros que tiñamos, en ámbito familiar, acabamos de pasar a as 4 hectáreas. E imagino que o nome de Casal do Canteiro ven un pouco por o teu avó. Exacto, o nome de Casal do Canteiro é moi fácil de identificar. Isto é o máis parecido a un casal, non? Que sería como unha casa señorial, é como un mini pazo, non? Esta casa pertenceu a uns condes en Silleda, tamén con raíces en Sarria, resulta que ten pola parte este, ten uns escudos que fan relación a dúas familias, e que a súa vez fan relación a uns ducados que había non moi longe de aquí, a 60-70 km, non? Esta casa en sí é un casal, e o de canteiro, pois, era porque o meu avó era canteiro, claro. Oye, que facerlle honor, non? Exactamente. E bueno, agora hai que entrar en materia que tamén é interesante, que agora eres bodegueiro, pero antes foches cura. Como foi eso de decidir meterte a ser cura? Mira, daquelas entrabas no seminario para estudiar, non? Eu entrei con 14 anos, eu despois de estar estudiando aquí en Castelo de Miño, meus pais dixeron, mira, a partir de agora, o instituto non vas ir. Entón, vas a ir para un colexio privado, escollo o que queiras e vaste para ele e tal. Entón, escolli un seminario, que tiña, que había que dormir ali, non? Bien, entón, como que estás ali sempre, eu sentíame cómodo, a mí gustábame estudiar, había deportes, a mí gustaba o atletismo, de repente encontrome con un grupiño que se forma o club seminario de atletismo, entrenábamos e tal, e unhas cosas van tirando a outras. Eu teño que reconocer que os meus primeiros viaxes por toda España foi gracias ao seminario, senón eu con 14-15 anos non saldría de aquí, non? Agora todo o mundo sale, pero daquelas cando estamos falando do ano 98, non todo o mundo, nin había esa infraestructura, non había AVE, non había tantas comunicacións de avión, etc. non? Eu despois estuve incómodo, eu viño os veráns para a casa, chega o momento do selectivo. Entonces, tens que tomar unha decisión. Eu ou era estudiar Filoloxía Galega ou estudiar Periodismo, si non seguís ali, non? Entonces, ao final non escollí ninguna das dúas, e dixen, bueno, vou seguir no seminario, que aquí estou cómodo, eu penso que isto que... Eu non sabía se era vocación ou non, pero eu sentíame ilusionada, sentíame bien, eu sentíame feliz por estar ali, non? Terminei a carreira feliz, ou eu pensei que era feliz con eso, e nada, acabei a carreira e mandaronme, o sea, destinaronme 10 anos para Calvos de Randín e estuve de crego durante 10 anos. E despois, no 2019, 6 meses antes da pandemia, pois falando co prelado, o sea, falando co obispo, pois decidín rematar a miña vida pastoral como crego. E que foi o que te fixo deixar de ser crego? Que houbo algo aí que marcara como un punto de inflexión e te dixeras hasta aquí? Pois é moi sencillo, e é que a min pedíaseme cousas que, é dicir, como a calquer profesión, bueno, isto non é unha profesión, isto é unha vocación, non? Como calquer vocación, tú cando estás traballando por algo, pois exixenche cousas, non? Que sucede? Se non me gusta o que estou facendo, lóxicamente é que non teño vocación.
E iso foi predominando na miña mente, sobre todo na miña conciencia, hasta que me dinde conta que, quieto, non podo seguir así, non? Porque me estou gañando a mí mismo, estou gañando a xente. Entonces, oye, vamos tomar unha decisión porque isto afecta a vida das personas. E cando dixeches na túa casa, vou deixar de ser grego? Bueno, eso é algo que se medita co tempo, non Sí. é... Xa lle plantexaras Non, mellor ese é algo que se vai falando, sabes? É como unha cepa, que ao ves medrar, pois este é o mesmo. Non é algo que chocara, non? Non, claro. Era algo que xa estaba como así un pouco máis así. Estaba enraizado, xa estaba falado, non hai? Arrepínteste de deixar a iglesia ou estás contento? Non, mira, o único que boto de menos é a música. Eu como estudiei piano, eu estudiara piano no conservatorio, despois cando fui para o seminario, nese momento a mí non me deixaron seguir no conservatorio, tamén hai que dicilo. Entonces, claro, despois eu continuei tocando a miña maneira, pero cando iba un cuarto deso, dixéronme: oye, mira, que o organista do seminario maior vais ordenar e vai marchar do seminario e, polo tanto, fai non falta un relevo. E tú animaste? E dixen, claro, eu tocaba o piano, entonces convertíme en un novo organista con 16 anos. E iso, o tema do órgano e a música, foi unha raíz que me fixo quedar, que me fixo permanecer. Que eu sempre dixen, se deixo de cura, a que me dedico? Ao viño ou aos coches? Unha das dúas. E cheguei a dedicar máis dúas cousas, non? Porque a bodega que abriste é relativamente reciente, o sea, levades tampouco, o sea, non levades demasiado tempo. De setembro. Por iso. De setembro, ainda que, entre comillas, xa somos expertos, eu teño, de 40 anos que teño 37 anos de viticultura, non? Entonces, ainda que sean moitísimos anos xa de traballo no campo e tal, bueno, cuidado, isto sempre é novo, Aí, incluso estamos aplicando este ano unha técnica nova, pero a adega xa che digo, a adega ten meses, non ten nin un ano. Estou vendo aquí que tendes viño branco de Ribeiro. Tendes algunha outra uva? Nas 4 hectáreas que temos agora mesmo, que hai que destacar que son traballadas a man, en ninguna delas traballamos con tractor, é todo manual. Como digo eu, se todos os días salas a viña, se todos os días traballa, chegas un momento que o traballo está feito, non? De uvas temos Palomino, que é o gran montante que temos, e despois temos Treixadura, Torrontés, as máis apreciadas. Acabamos de plantar unhas 200 cepas de albariño, que de momento non teñen produción. Temos tamén algo de loureira, pero non moito, que acabamos de compaginar co albariño. Despois, en tinto, temos garnacha tintoreira, temos ferrón, sousón e brancellao. O que fixemos foi unir a Treixadura e o Torrontés, conseguimos Casal do Canteiro. Que entonces Casal do Canteiro é un ribeiro feito a partir de uvas preferentes, que son a Treixadura e o Torrontés, é dicir, un ribeiro castes, e non fixemos nada do Palomino, sino que ese excedente de uva, pois, temos que vender. Tampouco temos ahora mesmo infraestructura para asumir toda esa cantidade. O tinto tampouco fixemos este ano, pero temos un proxecto de facer un viño de garda a partir desas variedades que acabamos de conseguir agora. E despois ti aquí no que é na parte de colleita, todo o que é cuidados das viñas, produción do viño e así, cales son as túas funcións? Faz un pouco de todo? Cales son as miñas funcións? Pois mira, eu son o xerente, son o secretario, son o administrativo, son o director de marketing, son o distribuidor xa non, que xa empezamos a ter. Son o repartido tampouco, son o que embotella, son o que capsula, son o que lle pon a rulina, que son as cápsulas, en riba, son o que etiqueto, son o que levo as contas, e logo no campo son o que podo, o que dou sulfato, o que enramo, o que cavo a terra, o sea, eu asumo todas as funcións. A veces teño axuda, pero moi inusual, non? É dicir, moi puntual. Non tendes empregados aquí ou... Ojalá. Traballar parece ser alguén para traballar. Dixérasme que empezaras ca idea de facer algo relacionado cunha bodega ou así aos 16 anos, pero que ata agora non o podeches facer. Por que aos 16 anos non... Pois mira,
eu estaba no seminario, eu estudiei no seminario aquí de Ourense, e naquel momento, pois, non sei, foi como unha iluminación, non? E dixen eu, se todos os veráns estou traballando, pero eu traballaba porque me gustaba, é dicir, mentras os meus amigos iban á piscina, eu ás viñas, entonces, eu digo, si tanto me gusta isto, si eu estou aquí pasando os veráns e tal, por que eu non me podo dedicar a isto, non? Pero que pasa? A influencia social era que, dende pequeniño, en todos os entornos, non na miña familia, na miña familia non, teño que reconocer que non, pero si nos outros entornos se decía, incluso no colexio, o que non sepa a lección e o que non aprobe só lle queda ir para as viñas, é dicir, como se as viñas fose algo peyorativo, sabes, como se fose algo malo traballar. Entonces sucedeu que a miña xeración pois ve as viñas como para aqueles que non teñen outra cousa que facer, ou non se poden dedicar a outra cousa. E isto, agora, estou me dando de conta que iso fixo moi mal en todos nós, porque foi coller unha concepción que digues tú, e logo, que mal ten traballar as viñas, que problema é con ser viticultor? Se agora mesmo temos grandes viticultores expertos, hai un ciclo formativo en FP que é viticultura e enoloxía. Gracias a Deus, vamos, o sea, que está collendo auga a cousa, ya xeracións que debe ser a terceira por detrás miña ou a cuarta, esa xente xa, a segunda, é dicir, que xa está collendo timón e está dicindo, quieto, aquí hai, desto podese vivir, e desto podemos facer unha vida, non? Cando eu planteei deixar a automoción, que foi o último traballo que tive, había xente que me dicía, cambias unha vida boa por traballar nesto que non ten futuro, e dicía para mí, a xente, dicía para mí, bueno, isto é increíble, conforme hai moitísima xente que me apoiou, incluso, eu nunca pensei, é dicir, teño os veciños, familiares, amigos, tantos orgullosos de ter un adegueiro de 40 anos aquí no pobo, non? Que eu nunca pensei. Sí, aparte agora, co tema das denominacións de orixe, se están facendo un montón de feiras, un montón de xornadas de portas abertas, así que lle están dando máis tirón para o viño e para que se recoñeza tamén fora do que Galicia como tal, que ao final, eso está moi ben. O sea, eu penso que hai que dinamizar ese tema. Obviamente, ao principio, sempre custa, non? Empezar e tal, pero bueno, pouco a pouco. Os inicios, se che conto, os inicios son... Sempre son difíciles. Dificilísimos. Mira, eu fun tirando de aforros hasta xaneiro, e en xaneiro eu planteábame xa non seguir, é dicir, con 3 meses nos adega abrímola en setembro, e eu en xaneiro, 3 meses despois ou 4 meses despois, já pensaba en non seguir, porque xa estaba afogado, xa non daba respirado. Entonces, eu para embotellar xa non podía comprar botellas, eu para salir ao mercado xa non me quedaba. E gracias a miña muller e aos meus pais que me axudaron e que me dixeron, venga, vamos a seguir entre todos a ver que vamos adiante, pero xa te digo, os inicios son moi complicados. O que me gusta é que me conozcan como viticultor. Ainda que despois seamos adegueiros de profesión, como dicen moitos compañeros meus, é que é verdade, a función de adegueiro comeza na viña, porque na poda, aí é cando estás xa programando a vendima de setembro, e logo en maio é cando se está preparando xa a poda do ano que ven, é dicir, do ano 25. O sea, xa estades preparando agora a poda do... Claro, é dicir, a uva, o sea, a cepa, xa vai quitando as ramas que se van a podar despois no ano 25, que van dar cosecha 25-26, o sea que isto é impresionante. O sea, notas que che gusta, que disfrutas de... A miña vida é a viña. Bueno, compartida ca miña muller, claro, pero levántome pensando na viña e deítome pensando na viña. Este é o resultado do que tú eres, porque tú eres o que fas, non? Non eres o que dices, eres o que fas. E este é o resultado do que nós facemos, por lo tanto é o resultado do que fago, o resultado do meu. O sea, eu sempre digo que nadie traballe, que ojalá nadie tuvese que traballar na vida, porque cando tú estás facendo algo que é parte de ti, non traballas en tu vida,